Moi boas, xente, que tal? Como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar, programa, en teoría, creo que 61 desta quinta tempada que estamos tendo, xa 260 programas dende que este proxecto comezou a andar, e hoxe unha entrevista, unha charla, unha conversa que teño que dicir que me fai moita ilusión, porque é cunha figura que me acompañou a min e a moitísima xente moitos concertos, moitas cancións, moitas horas na casa, moitas horas de concertos que seguramente non nos acordamos do que pasou, pero que agora ven a presentarnos unha nova etapa en solitario e me fai moita ilusión telo por aquí, porque xente, xa ides ver en pantalla a Javi Maneiro. Como estamos, tío? Que tal? Moi ben, aquí tendo ganas de charlar contigo, tío. Estábamos aí xa hai un tempo aí a ver se organizamos e Eh, por fin podemos falar. Mira, é increíble porque eu estou tendo bastante tempo por temas de saúde e tal para poder organizar cousas e últimamente estáme costando un montón cuadrar entre unha cousa e outra e unha das que me estaba costando era contigo e dicía, digo, vale, temos para facer a conversa. Non había maneira, digo, isto se vai agafar, isto non vai ser posible facelo nunca, eu ilusionadísimo desde o primeiro momento e por fin estamos aquí para presentar Por... a túa mellor versión, ademais. Sí, tío, pois unha canción para min super especial porque un pouco non marca un punto bueno, un punto e seguido na miña vida e no que me gusta facer que é a música. Joder, que estou super ilusionado con esta nova aventura e que o que queira que me queira como son. Mira, claro, eu dicía, no, que ti nos acompañaches pois, con Herederos da Cruz a moita xente, moitos anos, moitas horas, moitos concertos. Eu sei que deso xa falaches moito, non vamos tampouco a profundizar moito máis, pero cando un está, en certa maneira, a priori cómodo, non? Que tes algo que funciona, algo que sabes que te subes un escenario, a xente imos estar todos aí, que non tes preocupación en teoría, non? Aparentemente para o público, e decides facer este cambio que non todo o mundo o faría, eh? Xa, pero sabes o que pasa? Que eu se fose batería, baixista ou guitarrista igual, pois vale, pois podría seguir facendo. Pero a verdade é que ser o garganta de unha banda é moi importante porque realmente tes que ser ti o primeiro que crea no que estás cantando e no que estás transmitindo a peña e cando eso empeza a deixar de pasar, pois creo que é un problema non só para min porque non estou, sabes, a gusto, sino tamén para toda unha banda que, joder, se o seu cantante non cree no que se está facendo, pois tamén é unha putada. Entonces, foi difícil a decisión, pero eu creo que super acertada e enfrentar novos retos na vida é algo que me apasiona sempre, sabes? A mí a comodidade e estar aí, joder, tantos anos nun sitio e non sentir esa emoción por dentro que necesitas para comunicar as cousas, no, a min gusta de ser salvaxe, un animal, explorar cousas distintas, tío. É que claro, esas cousas, eu aquí normalmente o 90% ou 75% de xente que pasa suelen ser proxectos que están comezando, que están dando os seus primeiros pasos, e falamos un pouco de que ten que ser esta sensación, non? De que, claro, ti cando publicas unha canción, cando sacas algo, claro, pasa o tempo, e o que ti publicaches xa non eres o mismo, se hai unha canción de amor, xa ese amor igual xa non existe, se non sei que, claro, non nos damos conta que vos subides ao escenario non é simplemente cantar, é ter que sentir, é ter que sentirse representado, é ter que vivir algo que claro, para o público é moi fácil, pero para vos hai moitos factores que, como diste, que estar un cómodo, non? Hai que creer un o que está facendo. Claro, é que por eso
o papel dun cantante nunha banda é moi importante, pero importantísimo, e debe ser ese a peza fundamental, que é defender e cantar con convicción e ser eu a primeira persoa, sabes, que sinte para poder transmitir. E, bueno, eu como calquera outra persoa nunha banda, non? Eu creo que quero ser verdade, aínda que non a teña, sabes, e que non sexa un problema. Era unha das frases, non, de a miña mellor versión, porque realmente era eso que eu estaba sentindo, sabes? Eu creo que non podes ser ti mesmo si te sintes na tesitura de que tes que facer cousas que non che molan e que xa non estás disposto a pasar por eso, sabes? Dix, oye, igual eu fui o que cambiei, a miña cabeza dou a volta, pero joder, un non pode estar onde non quere estar xa e a vida sigue para todos, entonces, joder, eu creo que debemos, si realmente sentimos por esta profesión, pola música, pasión de verdade, o necesario é que poidamos estar todo o tempo, sabes, sentindo e facendo sentir. E no momento que xa non sintes, é imposible que fagas sentir a peña nada. Entonces, aí eu me planto. Porque nos pensamos, claro, todo é cartos, todo é tal, hai que gañar non sei que, hai que gañar non sei canto, pero claro, a mente, a cabeza, o sentirse a gusto é moi importante, porque, como dicías ti, claro, ti podes seguir, ti non sintes e ti podes seguir, pero o mellor para ti e o mellor para o resto, e o mellor para todo o mundo, incluso para o público, é que se eso non, ese sentimento non é real, botarse a un lado, porque ao final a cabeza pode acabar petando a cabeza e o corpo, que facer algo é como estar nunha relación de parella. Cando un non está ben, ti podes aguantar, pero chega un momento no que algo vai estoupar e o resultado vai a ser peor que botarse a un lado. Claro, joder, é que eso aguantar e o mellor mostrar o que sintes e te sintes igual dentro da túa banda un bicho raro, porque ao final eres casi como un grano no cu, sabes? Que joder, ao final molestas, tío. E cando ti pensas totalmente, radicalmente distinto, por que seguir en esa tesitura, sabes? Ao final, é o que dis ti, sufres mogollón e ao final é malo para ti e malo para todos. Entonces, pero falando de música como falando de un traballo o teu traballo habitual nunha fábrica ou nunha batea ou indo ao mar ou nunha relación, sabes? Eu sei que ás veces tes que poñer na balanza, non? A pasión ou os cartos, pero os cartos axudan, pero non o son todos, sabes? E eu prefiro neste momento da miña vida que a min desde que me pasou o que me pasou era dun concerto, sabes? Que me estallou unha vena da cabeza, a miña perspectiva da vida cambiou absolutamente, tío. E sobre todo no que polo que eu teño pasión, pero pasión de verdade, podoche gustar algo ou ter pasión por algo, sabes? Eu teño pasión por comunicar, por contar cousas, por facelas, pero se non o sinto, sabes? E a parte é tan difícil poder comunicarse para que eso suceda, sabes? Entón, o mellor é que fagas ti mesmo as cancións e que podas transmitir ti o que queres e estar a gusto. De verdade, tendo éxito ou sin ter éxito, xa eso xa non é o que te importa, sabes? Porque, joder, claro que é bonito subirte un escenario diante de moita xente e que a peña toda conoce as cancións. Bueno, as cancións antiguas, porque das novas moi pouquiñas. Sí. Estes últimos 3 discos, a verdade é que é jodido, non? Eu falaba con eles e claro, non se asumen esas cousas, pero joder, eu non me mola estar vivindo do pasado continuamente, sabes? E necesitaba tamén deixar de ser o indio, sabes? E non ter 52 anos, tío, ainda que as miñas plumas aí, e ser un personaje, tío. Creo que chegou un momento que dixen hasta aquí, tío. Se non hai un consenso para poder facer as cousas de outra maneira, o mellor é que eu me aparte. Sí, porque además hai que ser honesto cun mesmo. Hai que ser honesto cun mesmo e facer o que se quere. E como dicías ti, cando che pasa algo de saúde, cando hai unha situación que de repente ves que todo se tambalea, que todo pode acabar ou que todo cambia, hostia, nese momento é cando de verdad valoras todo, porque dis ti, hostia, é que vou perder todo,
e o que levo vivido non o estou disfrutando como realmente quero. Claro, é que moitas veces o feito de si toco nunha banda que é super coñecida e tal, pero si non hai o primordial, o principal, sabes, a savia de joder, de que se te dicen os pelos e que estés cantando algo, que estés super, sabes, ilusionado e cando deixa de pasar, deste, joder, necesito sacar o que levo dentro eu, sabes, e non traer e cantar o que hai cando non, tío, non podo abrir a ventana e ver niebla, eu quero abrir a ventana, tío, e ver luz, sabes? Entonces chego a medio e digo, mira, no, eu quero vivir para min e comigo. Si, que máis non hai xa ahora falaremos un pouco máis de a miña mellor versión, pero se nos poñemos, por exemplo, no teu disco Un bonito despertar, xa son cancións que, claro, ti creas, ti a tua mente te pide facer eso, e un pensa en levar eses temas a Heredeiros, e lóxicamente non pintan nada ali, por como é o grupo, me refiro, podese cambiar un grupo, Xa. pasan os anos e pode cambiar, pero lóxicamente pode ser un pouco máis raro, máis difícil de levar ese cambio, porque, como dicías ti, o público vai dicir, pois, non, eu quero o que eran antes, non me mola isto. Entón, claro, tamén ti tes a necesidade de contar historias, tes a necesidade de contar a túa vida, tes a necesidade de contar o que che apetezca, e tes que facelo como ten que ser, e se para eso, pois, oye, salto ao vacío, e vamos con todo xa, que a túa carreira en solitario, pois, pa diante. Sí, esa é a decisión que xa viña madurando na miña cabeza, sabes, hai xa un tempo, aparte, date conta que non só estuvo Heredeiros na miña vida, tamén estuvo Jabón Blue, sabes? Foi un grupo co que eu saquei 4 discos e logo un directo, e, joder, se era outra perspectiva distinta, sabes? Era outra xente, outras formas de pensar, outras, sabes? E, joder, pos na balanza, sabes, diste, hostia, aquí pasei no ben, o grupo que me dou un nombre, joder, que guai, pero Jabón Blue enseñoume a compoñer, a poñerme ao frente e facer, diste, joder, necesito, tío, volver a poñerme ao frente e deixar de ir no vagón de cola, tío, e eso foi o que, bueno, o que creo que fixen e que está ben feito e polo que me vou agora a preparar que te cagas para poder afrontar eu, joder, isto da maneira máis profesional, rodearme dun equipo de xente e de músicos que están agora ao meu carón, que son a hostia, e, joder, poder defender e decir aos músicos o que sinto e ter a sorte de que eles intenten, sabes, transformar eso que eu lle escribo, esa melodía, e levar a música donde eu me sinta cómodo e sexa verdad, sabes? Nada que sea moi elaborado e, joder, e eso a mí me dá moita paz, porque crear e estar na música en paz é algo fundamental, tío. Publicas ahora, como decíamos, a miña mellor versión, xa como este punto de partida, vamos a dicir, oficial, xa cousiñas non en solitario, pero punto de partida oficial a Maneiro en solitario. Claro, ti comentabas agora, non, os teus últimos discos de Heredeiros, nova música que se foi sacando ca banda, pero claro, agora tens que sentir outra vez, imagino, non, ese cosquilleo, eses nervios, esa sensación que seguro que tiñas cando empezabas con Jabón Blue ou cando empezabas con Heredeiros, non, de joder, publicar nova canción, ver como recibo o público, a ver que pasa, ese cosquilleo, non? Sí, fíjate, é que xa saiu a miña mellor versión, pero que mañán chegou o produtor de Madrid para gravar xa o segundo single. Bueno, sería o terceiro, porque estaba Anxo no Inferno, está a miña mellor versión, e vamos ahora con tema tremendísimamente rockero e onde eu me sinto super a gusto e super cómodo, sabes? Porque todo o mundo pensou que o camiño meu iba a ser máis tirando a miña mellor versión, non? Algo máis pop, máis lento, que va, para nada. Vai a ver cañita. A min gustame o rock and roll e, joder, e tamén a libertad de poder vestir unha canción dentro de unha onda, sabes? Que a mí me guste e que vexa que a canción se sinte e camiña perfectamente, sabes? Que pode ser
que teña un ramalazo folk, ou que teña un ramalazo punky, ou que teña un ramalazo, sabes, que iso que a libertad de non ter que seguir o camiño estritamente marcado por a trayectoria, sabes, dun grupo que leva tantos anos, para mí eso tamén me gusta, porque me fai poder aprender máis e disfrutar. Claro, porque ti agora tes a parte boa, non? De que, claro, é comezar un novo comezar, é unha nova etapa, cacal, podes facer o que che peta, como che peta, cando che peta, de repente, pois, o que, como diciste, non? Presentas unha canción un pouco máis tranquiliña, ora unha canción roqueira, e igual te apetece facer un reggaetón, oye, quién sabe, porque queres e porque... No, que va, a ver, tampouco va a haber ser tan extremista, sabes? Non vou tamén a leválo a esa onda que va, eu me movo sempre entre o rock e o pop, sabes? Sobre todo melódico, que é o que me gusta a mí, non? Pero por eso te digo, ahora ven esa canción que é tremendísimamente rockera, ten un riff impresionante, e a siguiente que vou a sacar, pues, posiblemente, si é que me dan permiso, porque estou esperando o permiso da discográfica, é unha versión dun grande da historia, ao que eu lle cambiei toda a letra e fixe un arreglo na parte final, sabes? Que a peña de hostia, que hai que ter moitos huevos para poñer unha canción dun grandísimo e poñer a túa, sabes? E sembrar a túa semilla, e eu creo que fixen un traballo de la hostia, que a canción quedou preciosa, e solo espero que me den o permiso para que a xente poida escoitala. Pero ese reto, sabes, de poder facer cousas que dis ti, que te ilusionen, e este aí, joder, a ver se lle gusta a peña, hostia, cando diga que vou facer unha versión de Bowie, e hostia, escapouseme. Nadie escutou, nadie escutou. E que vou ter o atrevimiento, sabes, de facer eso, tío. Pois, joder, pois sí, me apetece facer outras cousas e eso me mantén vivo. Claro, Vivo e ca incertidumbre, sabes, de que vai pasar, pois, tío, que vai pasar, que vou pasar de puta madre, sabes, e que me vai a costar tempo centrar o meu nome como artista en solitario en Galicia, sabes, porque vindo dun grupo tan grande como Herederos da Cruz, sabes, sempre é un pouco máis difícil, e sobre todo cando teña moita parte do público de Herederos algo enfadado conmigo, non? Por como foron as cousas e como foi, non? E seguramente dicirle a eles que a miña idea era non joder a gira, porque a miña decisión de deixar a banda foi cando gravemos este último disco, non? Aí eu dixen, non sigo aquí. E tiña dúas opcións, ou dicirle eles directamente ao acabar esta gira me largo, porque isto xa non ten ningún sentido, ou calarme a boca, non lle joder todo o verán de diversión a toda a banda, dicirle solo a manager para que, sabes, non se fixeran cousas a posteriori do último concierto, e optei por esa, que ao final resulta que foi a peor. Querendo ser bo, sabes, ao final se tomou como algo malo e dixen, bueno, mira, a miña intención non era esa e xa está feito, agora non hai que botarse atrás, eu xa expliquei todas as cousas que había que explicar e nada, que espero que ese sector, non, máis de corazón e de raza da parte de Herederos, pois poida entender, se quere entender, simplemente digo, ponte na miña pel e que farías ti, sabes? E sei que é triste, pero todo ten un comezo, todo ten un fin, joder. E a vida, mentras hai vida, hai solución. E Herederos tiña 6 meses, desde outubro hasta abril, para buscar un cantante novo, non? E se non o encontraban, dicir, anulamos todo. E non botaron a miña espalda, pero bueno, eso xa son decisións acertadas ou non. E, joder, que eu teño espalda bastante, ainda que sea delgadiño e sea fofiño. É forte a espalda. Sabes, eu aguanto ben. No, bueno, teño bastante poder de aguantar a dor e de... Si non, joder, cando me pasou da cabeza non estaría 3 ou 4 días facendo un concerto igualmente e indo a traballar á fábrica hasta que caí reventado sin, sabes, sin xa nin un gramo de energía para poder levantarme, non?
así que eu teño bastante aguante. O que pasa é que a nivel mental sí que estuvo moi jodido, ¿no? Con todo o que pasou, pero moito. Home, é que Moito porque ten que ser complicado, porque eu tamén che digo unha cousa, eu creo que un ten que pararse e poñerse na pel da xente. Lóxicamente, podemos non estar de acordo cas decisións que toman outras persoas. Neste caso ti deixando a banda ou alguén facendo o que tal. Podemos non estar de acordo, pero creo que un ten que pensar que faría nese caso. E que faría claro, sendo valente, que non todo o mundo é capaz de tomar estas decisións, lóxicamente. Pero é tomalo, é dicir, vale, non estou de acordo, creo que non é unha boa decisión, ok, pero xa está, entendo que a fixeras, entendo que tal. Creo que a xente debería un pouco facer isto porque, ao final, tamén che digo, o público somos a base das bandas, no sentido de que sen público os proxectos non terían percorrido, claro. eso é certo, pero tampouco somos os donos do que os que están en riba dun escenario teñen que facer en canto a estas decisións, porque eu non podo obligar a que unha persona siga facendo algo que non quere. O sea, eso é así. Claro, e aparte que este diante tú tocando e que diste, joder, e que diga, coño, e que se note, non? Está, se tío está incómodo aí, só está tocando pola pasta, non? Ou joder, non mola a xente cando está aí dándolo todo. Home, eu son capaz de darlo todo e aguantar. Pero hasta que dis, tío, isto xa non ten sentido e vamos a intentar volver a sentir, sabes, sentir o que se debe sentir cando te subes a un escenario, que eso, que forza, ilusión e sobre todo verdade. Mira, como está sendo? Xa contaches un pouquiño, non? Temos esta miña versión como último sinxelo publicado, veñen novas cancións no horizonte, pero como estás vivindo ahora esta etapa toda de creación, de produción, de entrar ao estudio, que claro, ten que ter outro tipo, ten que ter outro cosquilleo, non? Como estás vivindo todo? Pois, flipante. Estou super ilusionado outra vez. Levamos a 4 ensaios de banda para preparar este primeiro concerto e o segundo que temos agora en Boiro 18 e en Vila García no Solifés o 19. E era nos queda outro máis, sabes? Entón estamos aí hilando toda a lista, que quede todo bonito, que haga subidas, que haga baixadas, donde eu podo tocar a acústica, sabe? Porque realmente, tío, teño a miña acústica que escribí tantas cancións, tío, e me gusta levarlo en directo e poder tocar con a banda e, sabes, e poder a sentirme e non ter que andar todo o tempo correndo, sino tamén poder disfrutar de tocar e cantar. Entonces, estou disfrutándome, todos os días ensayo en casa, teño o concerto grabado sin a voz e a guitarra e estou todo días dándolle aí, e como un neno cando empezaba a tocar a guitarra daquela e estabas vendo os vídeos e tocando por encima e esas cousas, sabes, si volvo a ter esa ilusión de facelo guai. Mira, Iso non quer decir que a xente lle vai a gustar, pero polo menos saber e ter para os meus adentros a convicción de que o vou facer o mellor que podo. Sempre pregunto isto, que sempre é das poucas curiosidades. Teño moitas curiosidades de como son os procesos de composición, de grabación e demais, pero entendo que cada canción é distinta e non me gusta moito preguntar especificamente porque hai cancións que surgen en días, hai cancións que surgen en meses, canción que tal, entón eso non me meto moito neso, pero sí que me gusta saber como de complicado é para ti o decir, vale, xa está a canción lista, xa esta é a canción que se vai a publicar. Cantas voltas che dá a cabeza ata dicir, venga, isto é o que se publica? Depende, tío, porque hai cancións que de repente aparece unha melodía e con esa guitarra e me das a escribir e se fai rapidísimo. A miña mellor versión foi rapidísima. Aparte, imagino, no, porque leva tanto tempo dentro eu sentindo cousas que foi abrirme e escribilos. Logo hai outras cancións que son un pouco máis complicadas, sabes? Que igual non sei, surge unha melodía para un estribillo, pero claro, teño un estribillo, pero necesito poder explicar para chegar aí. Entonces, igual te costa máis traballo, escribes unha vez e ti, hostia, isto non me mola, ou podo facer mellor, e te lo juro que teño no teléfono, porque a mí me gusta gravar co teléfono e ca guitarra, e igual hai 50, 60, 60, 70 versións da canción hasta que consigo, sabe, decir,
agora está perfecta. E logo, claro, chego a xunto ao arreglista e o produtor e ainda dá máis voltas. Entonces, ti imagínate cando sai unha canción ao público, cantas voltas dou na túa cabeza, cantos cambios tuvo, sabes? De cantos colores pintaches, porque a mellor estaba azul, ora justo en rojo, como pintar unha casa ou pintar o que sei. É como pintar un cuadro, tío. E ás veces tiras contra unha parede un bote de pintura e distes que guai, xa está. E outras veces non, estás dándolle, non me gustou o color, non me convence, vou facelo máis grande. Non sei, é bonito eso de escribir, porque non sabes como vai a ser o resultado final, nin o rápido que vas a chegar a decir, ahora me mola. E que sanador é tamén escribir, verdad? Que bonito é poder plasmar os problemas ou poder plasmar as cousas boas que ten a vida nunha canción e que sirva non só para que o público podamos disfrutar, senón neste caso, pois como supongo esta canción, para ti tamén como un pouco sanador, como liberador, non? De contar o que, como dicías ti, que algo que tiñas xa na mente de fai tempo. Sí, sí, e aparte moitas veces, que claro, a min sempre me gustou ser un tío super observador, sabes? E falar pouco e escoitar moito, porque non é a primeira que estás con teu sobrinho no parque, ves unha persona que che chama a atención e dices, hostia, e te pos a mirar e dices, hostia, mira como mira, tío, sabes? Que lle estará pasando? Que lle pasará por esa cabeza, non? Entonces, non sei, incluso así, podes decir, hostia, pois, joder, igual tuvo este problema. E empezan de realmente, te pasa, queres meterte na súa cabeza e empezas a divagar e dices, joder, de repente aparece unha idea e dices, joder, pois mira, tío, igual non é o que lle pasaba a ese chorro pola cabeza, pero é o que me pasaba a min pensando que lle podía estar pasando a él. Entonces, sabes, é que hai tantas formas, tío, de que poden surgir cousas e de poder contar. É o único que sinto neste momento, tío, que, sabes, quero contar xa, tío, hai tempo que estuve metido en moita oscuridade e o que necesito é luz xa, tío, e poder empezar xa, sabes, porque o teu estado de ánimo influye cando escribes, non? E o que necesito eu, tío, xa é, sabes, alegría, paz, felicidade e darlle, sabes, cantar para a xente, tío, que veña a un concerto e que tamén sea capaz de soltarse, bailar, cantar e coras alegres, tío, porque tamén é importante para nós que a xente que ven a un concerto, sabes, descargue tamén toda esa oscuridade que poida ter ou toda esa energía negativa e que salga dali dicindo, hostia, joder, que guai, que ben me sinto, tío, estou sudado que nin Dios, ou sudada, pero disfrutei, no, tío, xa parece que sou unha persona nova, non? E para nós igual, non? Cando ves que a xente disfruta. É que o senador que é a música, o senador que é asistir a un concerto, eu que estou pasando a eso, pois unha época un pouco tamén complicadilla, por saúde mental tamén que costa. Eu vou ir a un concerto, tío, de escoitar música en directo e sair pensando, vale, o problema sigue aí, sigo tendo o ombro jodido, non recuperei, é certo, pero saio dicindo, hostia, son un poquinho máis feliz, son un poquinho que ben o pasei, que guai isto. Claro, é que igual durante hora e media ou dúas desconectaches do teu problema, sabes? E a tua mente voou hacia outro lado, tío, que necesitabas e que, joder, na túa rutina diaria, pois non eres capaz de separar eso, non? E vas a un concerto e o consigues, tío, sabes? Eu cando estou moi jodido me costa moitísimo poder leer ou poder, porque realmente, tío, non sou capaz de centrarme en algo, tío, de repente automáticamente ven o problema a cabeza, entonces si consigues, tío, que un grupo por unha hora e pico te faga desconectar dos teus problemas, sabes? Eso é xapó, tío, e non todos o consiguen. Aí está, non? Os que teñen un pouco máis de éxito e non, ou outros si o consiguen e non son grupos que chegan a tanta peña, porque, joder, eu non porque chegues a tanto público eres máis bo, sabes? Simplemente conectas máis, pero ese é o bonito dos artistas en solitario, porque ganarse un público e que ao mellor agora non é o momento de moda da música que ti faz, pode ser o máis pa diante, pero que che dá igual, sabes? Igual non podes ir a festivales grandes, tens que quedarte máis en salas, pois bueno, o importante é que cumpla a misión de eu soltar e a peña recibir,
sabes? Y que salgamos liberados, tío, y digamos, joder, qué guay, ¿no? Como mola ver a un tío tocar en directo con una banda de la hostia y joder, que ben tocan xuntos, sabes? Porque realmente a música é eso, tío. É como unha banda, tío, se mete en riba dun escenario e é capaz de compaginarse tan ben, sabes? Que a ti te levanta, te sube e ti non te das conta, pero a banda che leva como o mar, tío. E eso é non sei, iso que do que os músicos nos preocupamos e as bandas de conseguir o efecto na xente, sabes? É que temos moi desvirtualizado o que é o éxito, que é certo que encher recintos con 10.000, 20.000 personas, facer unha xira por 50.000 ciudades, eso é éxito, e sobre todo económico, non? Que repercute un pouquiño máis, lóxicamente. Pero éxito tamén o que estás ti a comentar, esa unión, esa conexión. Mira, me comentaba un rapaz de Vigo, creo que Brendan Cassidy, que está vivindo en Barcelona, que entrevistei fai pouquiño, e el dicía que cando empezou a rapear, a facer música e tal, el tiña a expectativa de quero encher este recinto, quero facer non sei que, quero facer non sei canto. Pasaronlle cousas na vida e tal e cual, bueno, deu un xiro á súa carreira e acaba de publicar un disco. Presentouno en Barcelona con 40 personas. E dicíame na conversa que ver a súa presentación do seu disco no que trata os seus problemas de saúde mental, fala de cousas moi personales, e ver 40 personas que asistiron a velo, que poden ser poucas para moita xente, pero que para el foi dicir, hostia, estou contando as miñas cousas, estou liberando os meus problemas, estou conectando ca xente, vexo que a xente conecta comigo, e diceme, que bonito foi, e como estaba eu de equivocado do que quería, cando o que quería era isto, ter conexión, que tamén xente mellor, lóxicamente, pero quería ter conexión, Claro, e tive conexión con 40 personas. Joder, que bonito, claro, porque o notas na xente, sabes? O bonito das salas tamén hai sitios máis pequenos, sabes? Que tes o contacto visual moi cerca e sabes a peña de verdad se está conectando, se sinte, se reacciona, sabes? E iso ves, e cando eres capaz de conseguir eso e aparte velo tan cerca, porque nos sitios grandes e tal, claro, a peña responde, salta e tal, pero ti non estás, sabes, non estás vendo os ollos, nin estás vendo a mirada para, sabes, é un pouco non sano, non? Supós que estarán pasando ben porque son moitos e saltan todos, vale, perfecto. Pero cando tes 10 personas ou 20 ou 40 como destino nunha sala, tío, e os ves, tío, e ves que se agarran, tío, mira, se van en parella, e dices, hostia, como dicindo, hostia, como me mola, eso, tío, te fai estremecer, sabes? E aí donde realmente está a base, sabes? Logo que chegue o que teña que chegar, sabes? E se tes sorte e tocas en sitios grandes, pues de puta madre, pero sempre sabendo que é bonito volver a eso para volverlo a sentir de verdad, para poder transmitilo, non? Porque é o que digo eu, tío, si chega un momento que non sintes e te agobias e estás continuamente sitios grandes sin a xente tan cerca e todo eso, é complicado. Eu paseime dunha gira con herdeiros tirando o meu público. Sabes que ora fano moita peña, tiras aí, tal, joder, pues, non me teño tirado eu e nadar por riba da peña, porque a mí me gustaba nadar, ¿no? E aí é onde ves a conexión, ¿no? Porque, joder, estades tan longe, tío, quero palparvos a todos, ¿no? E eso é fantástico, tío. Mira, como dicías antes, vas poder palpar ao público e o público vai te poder palpar a ti e a banda que te acompaña este 18 de abril na Pousada e o 19 no Solifest no Piñeiriño, que claro, non é a primeira vez que te presentas en solitario nun escenario, ni moito menos, pero con isto que estamos a falar, non, deste novo resurgir, desta nova etapa de poñer toda a carne no asador como maneiro, claro, hai moitas ganas, non? Hai ilusión. Sí, tío, teño moita ilusión por que a xente, joder, se veña e saber se consigo, sabes? Con a miña historia, pois, volver a facer sentir, pois, joder, o que facíamos os herdeiros na primeira época nosa, ou con Jabón Blue, sabes? Que apenas diste que guai, eso mola porque son os inicios, é a savia. E, joder, estou traballando duro para eso, estaba intentando deixar todo ben hilado con a experiencia que tes, pero tamén deixar unha parte da improvisación, sabes? E ese lado salvaxe de decir, hostia,
Bueno, a min que a banda mía xa me teña un pouco de medo, porque joder, Javi isto era moi guai aquí e tal, pero arriba dun escenario unha persona moi distinta, dixeu, claro, porque tamén necesitamos ter ese momento, sabes, de incluso incertidumbre para vos, porque se todo fuera cuadrado e matemático, tamén vos estades aí, no, tío, tamén quero que que sacarvos un pouco do rejo para que tamén digamos, hostia, que guai, non? Para esa incertidumbre tamén un pouco do que é un concerto e de que, joder, que se sinta un pouco, tío, que o mar che menea e tens que aguantarte recto aí sin caerte, non? É que eu sempre o direi, o perfecto está guai, que sirve un concerto no que todo está moi ben feito, no que todo está mega ensayado, no que todo sempre é A, B, C, D e non cambia nada, está guai porque sabes que vas a ver algo que non vai a ter erros e tal e cual. Pero cando hai erros, cando hai improvisación, cando hai cousas distintas, cando notas o que ti estabas a comentar, que ti levas a banda a que vayan un pouco fora da súa zona de confort ou haxa cousas que non se esperan ou que eles te poden levar a ti igual por algún momento tamén e tal. Hostia, eu Claro. como público agradezco que eso pase porque a mí ten outra vida o que está sucedendo en riba do escenario. Sí, porque se nota eso. Eso se nota, por eso, joder, nos últimos momentos desta última gira había moita peña que a mí me notaba mal, sabes? Así, joder, Javi, que tes? Se che nota raro, se te nota, sabes? E dixo, hostia, de verdade me notaba de eso, tío, porque eu intentaba por todos os medios que non se me notara, joder. E había moita peña que notaba, dixo, hostia, me cago en tal como vou facer eu para que non se note, non? Pero que non podes facer nada, porque está dentro de ti, sabes? Entonces, se algo non é verdade e non podes arrancarlo, se vai a notar. Entonces, ti, cando se nota que é verdade todo e que estás disfrutando e que estás, joder, eso é maravilloso, tío, é como os inicios dunha relación, sabes? Cando todo son foguetes e dis, joder, que guai. Despois, bueno, oye, despois pasan outras cousas que sí son importantes, pero que xa non hai esas luces de colores que ves ao primeiro, sabes? Xa hai outras, pero xa non hai tanta improvisación, nin tanta tolería, sabes? E son as fases, non? Eu estou neste momento en esa fase na que me mola crear cousas distintas e ver como a xente bueno, a ver se lle chega ou non. Como... Vouche facer unha pregunta que a veces se fai por aí, a xente nas entrevistas aos músicos, aos actores e demais faina. Non é que sexa moi fan dela, pero non sei por que hoxe me apetece facercha. Que se tivese que convencer a alguén de que te escoite e que non te coñeza ou que non sepa o que fai Maneiro en solitario, como o farías? Pois, depende do momento que pase improvisando, non? Porque se o levas pensado, no, mira, se me preguntan isto, vou responder isto. E a maioría das veces non acertas, e seguramente vayas a facer mal, pero prefiro facelo mal, sabes, antes de que se me note que teño a frase ou como dijo tal persona, pim pam, fala por boca de outra xente, non, eu cando me fai un vídeo para aquí e tal, digo, joder, hostia, e teño que repetir un mogollón de veces porque, sabes, porque me pone nervioso pero bueno, dentro dese nerviosismo que se nota e eso tamén é natural, sabes? Entonces gana a naturalidade. Entón, para min iso é máis importante, ¿no? Que a naturalidade gane sobre el gran comunicador que todo lo dice perfectamente e lo acompaña con la mirada e, joder, e sabe posar e tal, eso para min pues hai xente que o sabrá facer de puta madre, a mí é que me dá un pouco de nervios cando teño que de repente, joder, fai un vídeo aquí, tío, para tal, vale, tal, hostia, incluso cando me piden para un cumpleaños de alguna peña, ¿no? Que me pone co teléfono e digo, joder, mierda, equivoqueime, e tienes que dicir, joder, que de tal sitio, me cago en tal, sabes, e me pone nervioso incluso estando un solo, sabes, entonces eu creo que a improvisación dentro das tablas que podes ter, non? Evidentemente, porque xa tes unhas tablas, non? Pero decir que ese momento che pase polo coco. Quen é? Un carpinteiro. Teño que dicir que veña a verme a Boiro. Tío, que tal o levas no curre, tío? Faz moitas horas extras? No. Hostia, tío, que música che mola? Mola chorgando, joder, pois vente, tío, que aí estou seguro que vas a pasar guai no concerto porque hai varios temas, tío, que estou convencido de que te vas a sentir identificado, que sei. E ao mellor convenzo, ao mellor non, eu que sei, non sei.
pero o que surja, eu creo que o mellor é No momento. o momento, tío, cando ves, porque ves unha persona como é, e se gusta a xente e lle chegas, pois virá a verte, non sei, Eu añadiría unha non sei cousa, como facer, xa vites que na miña banda eu casi nunca falaba, porque, joder, Toño é un experto, sabes, e Fran e Tucho eran a hostia, entón eu procuraba estar sempre a un lado porque non me sentía tan guai como eles somos moi distintos, e eles eran un pouco que a xente quería escoitar, entón eu, sabes, sabía que era importante que eles falaran porque iba a chegar e a comunicar mellor con o noso público. Eu añadiría unha Pero cousa, sí, como forma de poder convencer a xente, que é o que eu lle digo de todos os artistas, que sí que manteño un discurso de oye, por que teño que ir a ver a este? Porque o directo é diferencial. Para min, o estudio está guapo, o que estudias, o que escoitas grabado e tal, sí, mola. Pero eu sempre digo, vete, dalle oportunidade aos artistas de veros en directo, aínda que creas que non che gusta a súa música. Porque pode non gustarche a música de alguén en teoría, pero cando ves en riba dun escenario, diste, joder, sí que me mola. Non escoito na casa, porque a min pásame con artistas que eu non escoito aquí, e se podo veros en sí, directo, sí, é sí que os verdad. vou a ver. Sí, no, a veces coitas discos e non te din nada e de repente ves ese mismo grupo tocado en directo e dices, joder, como cambia, tío, hostia, isto mola, sabes? Sí, eu creo que é importante escoitar todo tipo de música porque te sorprendería cando ves en un escenario, sobre todo música donde haga músicos e toquen, Sí. sabes? Para min é importante porque, joder, a subsistencia dos músicos e da música tocada en equipo é importante e no momento, ¿no? Sabes? E te sorprendería, tío, porque hai veces que vas ver algo que é máis tranqui, diste, joder, e de repente, tío, ves a importancia dun final currado perfectamente, sabes? Ou de repente ves un grupo salvaje que todo, que sei, non sei, é o que dicía, a magia do directo ten todo, non? E, bueno, ahora, dicirle a Peña que en directo, este directo vai ser super rockero e super cañonero, sabes? Con as súas partes de baixada, pero que, non sei, eu me atopei con moita peña de promotores de festivales e tal, que decían, joder, que era o maneiro vai de tranqui, de pop, e que tocar nos teatros e tal, e dixo, home, eu viña dunha gira de rock and roll de mogollón de concertos e eu que quería escapar directamente deso, sabes? Entón, a miña era refugiarme na tranquilidade e non ver a peña e porque, joder, era un momento non, porque duro para min que pasei. Pero sí me gustan os teatros, pero deixo máis pa diante, tío. Necesito ahora volver a coller esa energía de rock and roll e que, joder, que a peña que si ven a verme, eu creo que cambiará bastante, sabes? Ese argumento de que solo sabe facer cancións pop e tristes, non? Creo que se va a dar unha pequena sorpresa ante eso e que vai ser un concerto no que a xente vai a disfrutar, porque aparte cancións que suben de velocidade, suben de tono, sabes? Para que de repente o disco en directo sea distinto, porque ten outra forza distinta e porque en directo necesitas outro tipo de energía do que hai cando coitas un disco en casa. Entonces, eso o teño eu teño moi metido en mente e eu creo que vai a ser un directo energético, con energía. Pois lembramos aí a xente, 18 Pousada de Boiro e o 19 no Solifest no Piñeiriño e outras datas que virán próximamente, seguro que hai cousiñas por Sí aí. que as hai. Sabes o que pasa? Que agora non podes... Eu Contar. vexo que todo o mundo pode escribir e pon as cousas, porque son artistas moi grandes, igual o pode orixen facer, non? Pero non podo adiantarme un concello que te contrata para as festas e poñelo hasta que le saquen o cartel. Entón que va a poñer as 10 ou 12 fechas que hai xa e poñer todo signos de interrogación. Me parece un rollo absurdo. Sí, porque total vas poñer 19 de outubro XXXX en XXXX. Claro, é que eu teria que poñer todo así, sabes? E me parece unha tontería só para decir, mira canto toca. Joder, pero a peña come con eso. Di, hostia, mira, tocan tantos sitios, vou non chamar eu tamén. A ver, non se trata de a donde vas tolo, onde van todos, sabes? Se trata de coñecer o que esta persona fai
e saber se encaixa na túa festa ou no teu concerto. É que Joder, sempre digo que eu tiño unha imaxe moi distinta de como funcionaba todo o mundo da música antes de empezar a facer este proxecto e coñecer un pouquiño, pois falar con grupos, coñecer organizadores de festivais, non? E iso que descoñezo moitas cousas todavía, non? Pero ir sabendo un pouco como é todo. E sempre digo, hostia, eu idealizaba como é todo e hai estas cousas como ti estabas a comentar, non? Que non se chama, os programadores moitas veces non chaman de, hostia, este artista sí que me mola porque quero facer unha festa de non sei quen, vou chamar a este artista. Se non é, vou chamar o que está en todos os lados ou vou chamar o que ten non sei cantos números en Spotify. Comentábame, mira, unha historia sobre isto, un grupo de Barcelona que fan unha música que non é para nada para nenos, no sentido das súas letras, de como plantexan cousas. É para nenos por reivindicacións que fan e por tal, pero sí que igual non é un grupo que ti poñerías nunha comida familiar, non? E os chamaron para un evento, e claro, os organizadores cando escoitaron dixeronlle, hostia, que non, vos non podes tocar aquí. E non tocaron ao final, cando escoitaron a prova. Non escoitaran nin sequera o que facían. E o chamaron para un evento familiar e non pegaban realmente. E diste, hostia, non te podes parar a escoitar e dicir, pois bueno, chamar, vale, fan isto, pois quero chamar igual, veña, quero que fagan isto. E non porque Claro, sí, por... en Galicia, a verdad, a ver, eu teño que, si quero que me entendan, teño que entender, Sí, sabes? Entonces, o que están facendo os programadores e isto, evidentemente, primeiro vai os que teñen tirón, evidentemente, pero creo que falta unha parte importante, pero moi importante de riesgo, sabes? E de coñecer e dar a coñecer grupos, sí. tío, non? Porque, joder, es que tiene que vender tickets, dijo eu. Tío, pero o importante que pode ser, tío, que me podas poner aí para tocar diante de peña e que coñezan de verdad e ese é unha prova de fogo para decir, hostia, dale unha posibilidade a un grupo, porque é como dir, sí, acabo a carreira, pero non teño experiencia. Entón non te quero ningún lado porque non tens experiencia. A ver, vamos a ver, vale. Pero, joder, alguén Sí. manterá que dar, non? Ou un grupo que distí, que unha sala funciona de la hostia, distí, joder, hasta onde os grandes festis teñen ese pequeno anaco do seu cartel, sabe, para arriesgar en grupos joder, que molaría. Igual non gustan, bueno, pues arriesgaste, joder, e mola, tío, porque das, e sabes, e non só o feito de que, bueno, pois vamos a poñer grupos galegos porque se damos grupos galegos nos dan unha subvención, nos dan pasta para sufragar o cartel, no, tío, sabes? Hai un mogollón de bandas galegas, canten ou non canten en galego, que o fan de puta madre, sabes? E que están necesitando que alguén, tío, desde unha oportunidade de mostrarse ante o público. E están indo por as salas aí, joder, e claro, como non o conoce a peña, non é un grupo coñecido, pois, claro, se desgastan por estar tocando nunha sala, igual ahora que a peña non quere pagar por nada, porque facer concertos nas salas e cobrar unha entrada é super complicado. Entonces, joder, si hai moito grupo que se quedan no camiño porque non tuveran esa oportunidade, sabes, de estar aí e a peña está perdendo mogollón de cousas a descubrir por eso, por non arriesgar, sabes? Porque a mí me gusta isto, solo quero ver isto. Bueno, igual a pasión que tes ti pola música non é a mesma que a que teño eu, sabes? Porque a mí sí me gusta descubrir e aprender de todo. Pero non sei, e agora que temos en Galicia tantísimos festis, porque realmente non sei se habrá lugar en outra comunidade autónoma Con tantos. por aí que tenga tantos festis como Galicia, joder. E bueno, a ver, non sei, eles sabrán o que fan e é o seu negocio e vou dicir como teñen que Sí, facer. no, está claro, al final Ahora, o que monta sabe o que fai, pero eu sempre digo o que claro, diste, oye, vas ter 5 bandas. Joder, vale, pois lógicamente queres gañar cartos, me refiro. Un non monta algo para endeudarse, eso temos todos claro, non? Pero tes 5 bandas, pois leva 3 que sabes que che poden vender, que teñen tirón ou que poden mover xente, e tes 2 ocos para unha que xa máis ou menos a xente pode coñecer e está nos seus primeiros pasos, e outra que sabes que leva 2 meses, bueno, pois levaos aí, proba, que igual dentro dos anos son os pero teus mira, cabeza de cartel. penso que arriesgan máis os festis pequenos, Sí,
no que van 4, 5, 6 grupos, eses arriesgan máis, tío. E eses son os que deberíamos de coidar absolutamente. Porque si eses teñen ese tipo de, sabes, de riesgo de, claro, evidentemente fai falta unha cabeza de cartel, un segundo cabeza de cartel, pero sempre está o grupo do povo, tío, que lle dá a oportunidade de subir a tocar nun escenario grande con peña e ao mellor outro grupo deste, hostia, que te falar deste e tal, van a mirar e o levan. Eu falo de grupos, festivales super tochos onde hai 50 artistas e ao final, tío, entre amistades que teñen entre eles, que outros teus grupos, ti levas os outros e tal, queda un hueco moi pequeno, sabes? Les queda un hueco moi pequeno para o arriesgue, ¿no? E se arriesgan con alguén é porque un colega que ten unha axencia e vamos a dar un aquel. Tío, igual hai grupos que siquiera teñen a xente, joder, sabes? E que mola, e hai que paparse máis salas e máis bares para descubrir, non? Non todo está nas listas de Spotify que teñen 80.000 visualizacións. Vale, e se está guai, pois cojonudo, pero non sei, igual se poño 1.000 pavos tamén consigo as mesmas visualizacións que eles, sabes? E non son verdade. Entón, como hai trampa para todo eso, eu creo que eso non é un pouco ese riesgo, incluso na xente que fai entrevistas ou aqueles críticos que había da música, sabes, cando estaba Metal Hammer, a Heavy Rock, e que nos víamos todo eso, non? E había os típicos tíos que falaban dun grupo e diste, hostia, e te daban a coñecer grupos, tío, que non coñecía ninguén, ou falaban mal dunha banda e ibas ti, hostia, pois eu quero escoitar esa banda, sabes? Falta un pouco tamén ese riesgo, tío, de falar da peña, sabes? E non, eu que sei, moitas veces enchemos contenido co que sexa, sabes? Sin ter un camiño de dicir, hostia, que busco eu, tío? Joder, a mí encantaría dar a coñecer un grupo que non conoce ninguén no meu programa, tío, e que digas, tío, hostia, joder, que guai, non? Esta peña, e que o vexas dentro de un ano, tío, tocando nun sitio, e dicir, joder, mira como, sabes? Pois eso se asimila a moita peña que fai como a ti, sabes? Que está dándonos esa oportunidade, porque ao final a tele xa se está quedando fuera de cobertura para estas cosas da música, tío. Ora, o que nos estás dando a vida os músicos e as bandas, tío, estamos empezando ou que cambiamos o proxecto e tal, son xente como a ti, sabes? Que arriesgan e sale un grupo grande, como tamén sale alguén que é descoñecido, eso que necesitamos na música, para que tamén haga, sabes, movimiento e non sexan sempre os que xa chegaron. Joder, está guai, xa chegaron e mola axudarles a que estean aí, pero o que importante é traballar a canteira, sabes? E intentar subir grupos para arriba, tío, porque ao final, tío, o que mola é que o novo Seattle galego Barbanza Joe, non? Como decía con Jabón Blue, non? Cando había tantísimos grupos no Barbanza tocando, tío, e agora, mira, a tremenda canteira que hai en Muros, tío. Muros arrasa ahora con todo, sabes? Entón, eso, tío, e eso que pase en outros lugares, tío, pero por que pasa? Porque se dá oportunidades aos grupos, tío, e joder, e se dá vidilla e a xente aposta por os seus grupos do seu povo, vai a velos, e ao final os levan, tío, así, sabes, en bambalinas, tío, e das mans a outros lados, tío. E iso é o que necesitamos na música, e non comer nos toda esta música que nos traen, que realmente, bueno, aí a esa chavalada agora lle gustará moito, pero que se non é tocada de música non ten moito, sabes? A mí o que me mola aquí, eu sempre digo, eu non sei se entrevistando solo a xente que encha outros recintos ou que se mova en outros circuitos, non sei se teria moito máis público ou me seguiría moito máis xente, non o sei. Pero eu sei que a mí me gusta descubrir. Eu personalmente amo escoitar os meus artistas tipo Estopa, que todo o mundo coñece e enchen todos os miles de recintos, e amo de repente escoitar a unha Marta Vidal de Vigo, unha cantante que acaba de empezar e acaba de sacar un par de cancións, e me flipa escoitar eses temas. Entón a mí mola esa parte de descubrir. Entón, eu aquí digo, hostia, pois vou traer xente que está comezando, e hai varios casos de todo o mundo que pasou por aquí que pouco a pouco van crecendo, e o que decías ti, joder, que eu vexo, eu entrevistei sempre poño un exemplo, dos grupos de aquí da Coruña, un que fai pop, indie pop como son Leria, e outros que fan rock, xa máis cañero, como son Demencia Social, que fan aí máis heavy, máis tal. Os dos grupos os entrevistei,
cando non tiñan nada publicado, nada feito, non había así casi nada. E nos dous casos cada vez van enchendo máis recintos, encheron aquí a Garufa, Leria, Demencias Sociales están nos chamando para varios festivales, tal, e eu vexo esas cousiñas, e digo, vale, eu non son quen nos descubriu, non os levei a ese lado, pero síntome como, guau, que guapo, tío, que guapo formache ver como parte están de eso, agora. dese proceso. Claro, eso é formar parte do proceso, tío, e iso o que mola, sabes, que porque, joder, todo o mundo sabe o duro que é a música e sobre todo o duro que é facer música propia. Hmm. Porque non é o mismo, sabes, vamos a la lei del mínimo esfuerzo, te montas un grupo de versións e, ala, veña, vamos a preparar este pínalo en casa, sellamos un par de días, veña, sala, a ganar pasta e cobrando todo en negro e sin aportar nada. Vale, iso tamén é factible e se fai, e me parece maravilloso, non? Que a peña poda facer eso. Evidentemente non contribuyen a, sabes, a que a música e os músicos teñan, sabes, sean considerados como músicos. Pero, joder, o feito de que poidas, tío, incluso un tipo que podes encontrar na calle, tío, joder, como toca, tío, sabes? E vos darlle unha oportunidade, tener os abertos, tío, a descubrir e a ver, sabes? Eso é algo que é moi importante, tío, pero importantísimo para min, porque, joder, aos herdeiros nos pasou algo así cando empezamos, sabes? Éramos moi maliños, pero tiñamos algo que decir, tío, e algo diferente que contar. Tú imagínate se non quedáramos a chegar aquela vez a Vigo, tío, con a área máster onde nos descubriron e tal, joder, pois foi unha casualidade, hubiéramos quedado aí sin facer nada, sabes? E bueno, pois esa sorte non a teñen todos os grupos, sabes? A veces necesitas irte a buscar, é como a xente que fai no FOL, ¿no? Que van a recollida por aí ás aldeas, joder, eso é importantísimo, tío, que non morra esa parte da nosa cultura, sabes? E dos nosos cantares. Eso é maravilloso, e son os músicos que van a buscar eso, sabes? Por que a peña que está no mundo da música non vai tamén a descubrir bandas e se preocupa, sabes? E non que este aí esperando a que as agencias me manden las bandas e ya así ya tengo o trabajo hecho. Vale, eso está guai, tío, porque mola, pero esa parte de descubrir dónde queda, sabes? Dónde te da ese gusanillo. E iso para min é bastante importante. Pois, mira, dicirlle xa por ir rematando, a xente que te vai a descubrir novamente estas dúas datas, que te vai a descubrir se non te deron a oportunidade como maneiro que vayan a descubrirte, se alguén chega aquí e nin sequera sabe nin quen eran Herederos da Cruz, pois que te vai a descubrir tamén como maneiro, que vayan a escoitarte. E vouche facer xa as últimas dúas preguntas dos últimos bloques xa que sempre fago cando remato as conversas, que a primeira é un pouco falando en relación ao que estamos a falar de música, que me digas 2, 3 nomes que para ti son imprescindibles no teu día a día, xente que escoites que sen a cal agora mismo polo menos non podrías non vivir sen escoitar a súa música. Mira, eu te diría o primeiro sin duda serían os Suaves. A min é un grupo que me marcou a miña adolescencia, tío, e que cando vin a primeira vez dixen eu quero facer eso. Entonces, hostia, a mí me encanta escoitar a música dos Suaves. Neste momento estou escoitando música de todo tipo, pero mira, me encanta moito. Descubrí agora un grupo argentino que, joder, está enchendo estadios e que son 3 irmáns, os irmáns Sardelli, que son os Airbag, que están agora que me molan moitísimo como tocan e me recorda moito a música que eu escoitaba na miña infancia, non? E logo me gusta moito, escoito bastante a Lou Reed, escoito moito a Faces, a Rod Stewart, que é unha voz preciosa para min, e logo a Prince, me flipa Prince, e me flipa Bowie, e me flipa Dylan, e estes grandes artistas, tío, que marcaron unha época, sabes, porque eran peculiares, tío, e porque facían algo, e
algo que realmente a non nos enganchado de unha maneira que dicimos, joder, tío, eu quero ser, sabes, o rei del rock, tío, cando vías moverse, nunca me acordo o puto nombre, joder, o rei del rock, Elvis Presley, joder, eu cando vexo a Elvis movéndose así, diste, me cago en la puta, tío, mira que ten carisma esa persona, Sí, tío, sí, sí, sí. ou a Michael Jackson, sabes, e o a Tina Turner, tío, e toda esta peña deste, joder, macho, sabes, grupos que están moi guai, pero como que lles falta, sabes, esa pizca de personalidade, de locura que eu, bueno, que eu viví na miña adolescencia con toda esta peña, sabes? E, claro, me refuxo moito no que eu escoitaba antiguamente. Pois queda aí esa parte musical e agora vouche facer un test que fago sempre na canle, vale? Que é un test psicolóxico para saber se Javi Maneiro é psicópata ou non. Un test Hostia, que pode parecer unha tontería, pero cando o pensas é todavía máis estupidez, que está baseado en estudios que eu contratei a universidades como a de Carballo, a universidades como a de Muxía e universidades como a de Finisterre, que son universidades top, que nadie coñece, pero que un vai a estudiar ali e sabe que é o mellor sitio onde estudiar. Eu dixenlles, oye, pago vos tantos cartos e facedeme un estudio para saber se a xente é psicópata ou non. Entón, hai varias preguntas que ti vas a responder e según o que ti digas, pois vas a ser un porcentaxe psicópata ou igual non eres psicópata. A primeira delas, vale. vamos a poñernos en situación de que hai que cenar, non? É un vicio que temos os humanos, que sei, nos gusta comer, desayunar, cenar, merendar, é algo que nos apasiona, pero na tua casa únicamente tes cereales con leite, vale? Calquera tipo de cereal, calquera tipo de leite, pero solo podes cenar eso en casa. Pero tes outra opción, podes cenar a tua comida favorita, pero tens que ir a un restaurante onde chaman facetes que ir fora da casa, pero ese restaurante, as condicións higiénicas, digamos, que son un pouco cuestionables. Vale, é dicir, hai cucarachas polo chan, hai ratas bañándose nas sopas, a comida congelada está como 4 semanas fora, pero é a túa comida favorita. Que prefires? Cajo, unha cajondiola, tío. A ver, a mí, eu comer é importante ou cenar é importante e que non pillar unha enfermedad, sabes? Por moito que me guste unha certa comida, si non está na situación de poder comerse, sabes? Non o vou a facer, sabes? E se teño que comer cereales con leite e na que non me gusten, pois, tío, si só hai esas dúas opcións, Claro, si non me faría un bocata, escollería o no, pan e un bocata, pero prefiero alimentarme, aínda que sea algo que a mí non me gusta tanto, que coller o que me gusta e porque me gusta e comelo se sei que ando un jato lambendo, sabes? Ou un can, ou eso non. vale, colles esas cereales con leite un pouco casi por obligación, pero que iría primeiro? A leite ou os cereales? Home, eu prefiro beber antes e despois comer. Claro, eu prefiro matar a sede e logo a fame. Vale. Segunda situación. Estás aí Hostia. cos teus colegas, ca tua xente e tal, pides unhas pizzas, bueno, vas a tomar algo por aí, vas de festa, non? Que igual agora xa non vas tanto de festa como ibas anteriormente, pero vamos a poñer que vas de festa, tomas unhas bebidas así destas espirituosas que o xeo provoca mareos, ou non, cada un o que queira, volves de madrugada con fame e sobrou pizza da noite anterior. Esa pizza que sobrou cando chegas de madrugada ou cando chegabas de madrugada a contemplas como comida válida? Como comida válida? Sí. Home, claro, tío, cando un ven de resaco de fiestón e chega a casa, o que menos lle apetece é ponerse a cociñar, sabes? Si eso non está duro como para que ainda se poida comer, eu me comería a pizza fijo, tío. E esa pizza a quentarías ou a comerías directamente fría? Directamente de como está? Home, a miraría e se está moi dura, a quentaría. Si vexo que non está dura, que a mellor que se pode comer tranquilamente, Fría. non perdería tempo ni sequera en calentala, a comería fría. Vale. Porque quente xa veño bastante. Claro, xa chegas ti, claro, vas a meter ti máis quentura ainda por riba, claro. E que eso é algo que non Hostia, pensamos. que va, tío, non.
Sí, a ver, eu que sei, non sei, a veces chegas e xa nin comes nada, porque ves Sí, que xa non sabe tan nin feito o polo que xa non es, sabe ni que chegaches. méteste en cama e nin saca nin a roupa. Ya, último bloque. Tortilla de patacas. Con ou sin cebola? Ai, mi madre. Con cebola, Con cebola. Pero se eu, por exemplo, te sí, invito a comer, te levo a un sitio e esa tortilla non ten cebola, a poderías comer igualmente. claro. Non terías problema, non? Non habería... No, home, só hai unha cousa que, bueno, a ver, se é o único que hai, por non facer un feo e non quedar aí de tal, pois comería, pero se leva cebola e aparte está cruda, entón eso é un manjar divino para min. Xustamente, a segunda parte da pregunta iba por aí, que iba se querías a Ah, tortilla mazacote ou unha tortilla máis crudita estilo Betanzos. E ti eres deses, dos que a tortilla que este máis betanzosa, non? sí, sí, fíjate, eu cando fago tortilla en casa, a miña familia, a miña muller e as nenas non a queren a sin cebola e pasada. E eu ao revés, eu quero a con cebola É pouco e feita. pouco feita. Eu non iba a ser dúas, tío. Non me queda máis remedio. Entón, a ver, cada un ten os seus gustos e, joder, se fora a casa de alguén e souber a tortilla non iba a andar de pijotero dicindo, oye, no, pues mira, é que a mí non me gusta a pasada e tal, no, pues non como, non pasa nada, non, pero faría de tripas corazón e a comería así. Pois, despois de moito tempo, de moitas conversas nas cales apareceu xente bastante psicópata por aquí últimamente, chega Maneiro e nos encontramos cunha persona 0% psicópata que comería os cereais con leite, que primeiro iría a leite, que a pizza a comería fría salvo unha situación extrema de que estaría cruda e a tortilla sería con cebola e pouco feita. Así que, según os meus estudios, Maneiro é unha persona 0% psicópata. Joder, pois que alegría. O, o digo os Felicita, estudios, así que que felicita a esas universidades da vida, por, como son a de Finisterra, de Betanzos e toda esta peña. Que xente guai. que fai cousas guai. Maneiro, despois de... Sempre me gusta rematar con esta forma de entrevista, de preguntas que non ten sentido, pero que é un peche, bueno, un peche distinto ao que se suele facer, e me gusta rematar así, e rematar tamén agradecéndoche ter vido por aquí, que puidésemos cuadrar finalmente, invitar a xente novamente a que este 18 e 19 na Pousada e no Piñeriño no Solifest vayan a verte, que estén atentos ás redes para esas outras datas que están por aí e que cando se poidan anunciar que as vexan, e non vou a desexar sorte nin estas cousas que se din moitas veces, senón desexar que esta nova etapa, polo menos, o único que te traia ou que te traia que sexa disfrutar e pasarlo ben facendo música e en riba do escenario. Pois moitas gracias, tío, pola túa labor e pola túa pasión polo que faz, porque eres un che mola salirte do convencional e andar polas corredoiras, aí nos encontraremos, tío, e joder, que, que a agua corra e que busque camiño. Pois, mira que bonita frase para rematar, dicir tamén por último que se alguén me está descubrindo aquí que ven a través de ti, dicirlle que hai, como dicía ao principio, 260 conversas publicadas, non teñen que verse todas, lóxicamente, son moitísimas horas que ver, pero sí que lles pido que por favor que vayan e miren o radar con tal persona, o radar con este proxecto, que vayan á súa plataforma digital favorita ou que busquen os carteles de festivales ou salas e vayan a escoitar esa música e digan, hostia, pois cantas cousas non sabía que hai e me molan ou non me molan, pero que lle dean unha oportunidade e eu simplemente esperar poderte ver en directo. Xa te vin no Playa Club fai ca presentación do anterior traballo, vinte a actuar ali en solitario, entre outros lados, pero espero verte nesta nova etapa e nada, xente, a ti e a todo o mundo, que nos vemos na próxima conversa e sobre todo, vémonos onde haxa música en directo e se esa música é a de Maneiro, pois xente, vaya cousa guapa que imos a vivir. Ata a próxima, xente. Chao, chao. Veña, hasta logo.